Contra a crise, a pobreza, políticas públicas, salarios e pensións dignas. Movilízate coa CIGA o 29 de novembro. Prezos desbocados, pobreza, desigualdade, explotación en aumento. Aposta pola guerra e polo belicismo. Sectores produtivos agonizantes. Desemprego, emigración, precariedade, crise demográfica. De novo, as receitas neoliberais pretenden que a crise apague a clase traballadora. É preciso que reaccionemos. Fronte ás políticas antigalegas e antisociais da Xunta do PP que consolidan unha Galiza dependente, improductiva, avellentada e desigual. Fronte a un goberno do Estado cómplice da axenda neoliberal que aumenta o gasto en armamento e acepta recortes sociais a cambio de fondos europeos. Que consolida a perda de dereitos coa reforma laboral, ameaza as pensións coa reforma da Seguridade Social e a perda de poder adquisitivo coa aposta polo pacto de rendas. Que mantén o salario mínimo e as pensións por debaixo do que recomenda a Carta Social Europea. Fronte a unha patronal que fomenta a miseria salarial e a precariedade mentres aumenta os seus lucros. Fronte á trampa do diálogo social da que son reféns os sindicatos estatais. É hora de reaccionar. Está en xogo o noso futuro. É precisa intervención pública na economía e sectores estratégicos. É urxente un plan de choque que frea a carestía da vida e afronte unha saída galega xusta da crise. Non permitamos que de novo nos fagan pagar unha crise que non provocamos. Mobilízate coa CIGA o 29 de novembro. Contra a crise e a pobreza, políticas públicas, salarios e pensións dignas.